Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Case que todos os escritores que o son posúen unha sensibilidade especial que lles é outorgada polo manexo da palabra. Pero o caso de Fina Cruz, esta ternura se fai cada día máis patente en todo o que esta muller plasma nos seus traballos. Hoxe porei voz ao poema que Fina regálanos no número 14 da nosa revista Nós, a xente do redor, e que leva por título Aínda podo voar. Eu xa fai tempo tiven unhas ás fermosas que estendía de xeito elegante para alzar o voo. Non sentía medo, non tomaba precaucións, pois sentíame nova, forte, protexida e segura. Durante moito tempo voei alto, todo o alto que alcanzaba, e as miñas ás non fallaban. Impulsadas unhas veces polo vento forte do norte que as facía vibrar, outras por unha brisa suave que deixaba que a miña viaxe fose tranquila, pero sempre estendidas sen descanso. E foi pasando o tempo e as miñas ás fixéronse máis pequenas, menos fortes, e xa non vían tan fermosas e elegantes. Rompéronse nalgún dos seus vos, deixei de sentirme xove, segura, e perdín a miña forza e confianza nelas. Un día deixei de voar por medo, deixei de creer, deixei de soñar e culpei aos anos, ao tempo, á vida, a todo, para xustificar a miña derrota. Unha mañá espertei co corazón latexando acelerado e volvín a mirar as miñas ás. Si, eran máis pequenas. Si, estaban rotas, pero movíanse inquietas, buscando algo. Tiñan vida, tiñan ganas e aínda gardaban forzas. Deixei que se estenderan de novo a modiño, con certa desconfianza. Agardei que foran impulsadas por aquel vento forte do norte que as estaba esperando. E sorprendida, vin que aínda podía voar coa mesma maxia de sempre. Porque non importa o tempo, nin os anos, importa o que ti sentes e no que ti crees. Eu teño as e a elas me amarro, para saltar cada onda inmensa que chegue, ás veces con medo, ás veces exultante, pero sempre con esa fe cega que me nace de dentro e que non permite que deixe de creer. Anotádesvos a voar comigo? Sí, Fina, sí. Volaremos contigo. Gracias, Fina.